Vale. Bueno, boas tardes a todos. Vamos a proceder ao día de hoxe. Primeiro punto, aprobación se procede do Orzamento Xeral para o exercicio 2024. Un segundo. Vale. Vamos a ver, outro día quedou o pleno en stand-by, dado que a oposición non estaba de acordo, nos visto o informe xurídico da Diputación e o informe xurídico da Secretaría do Concello sobre a necesidade de solemento do proxecto de orzamento á Comisión Especial de Contas, tal como firmou a oposición plenaria extraordinaria celebrada o 30, concluyen o de 24 de xullo. Así se pode someter directamente o proxecto de orzamento ao pleno, así como informe sobre si a secretaria está obligada a emitir informe se o alcalde ou ser membro da corporación ou solicitaran por escrito antes da celebración da sesión. Vale, o pleno do orzamento é moi importante para poder pagar subvencións aos clubs deportivos, o Club Deportivo Viana, o Vilariño, o Vianariño, así como para atender a nosos maiores e traballadores de axuda no fogar. Ahora damos a palabra ao grupo que se corresponda. O grupo do SOI, por exemplo, pode falar. Damos a intervención. Bueno, xa me sorprende que comence dicindo que para pagar unha serie de subvencións, de facturas, que é necesario que se aproben os orzamentos. Da sensación, non é da sensación, que é o argumento que están a utilizar. Por aí, certa xente, unha especie de ecuación, dicindo de que non se pagan os servicios de facturas, etc., porque non hai diñeiro, porque non hai presupostos. Hai presupostos. Hai os presupostos prorrogados do ano 2023, presupostos aprobados polo PP con maioría absoluta, e, por tanto, entendo que son uns orzamentos, cando se aprobados, que consideran que son válidos, e as partidas que aprobaron eran necesarias. E, por tanto, se se prorrogan os orzamentos, pódese atender perfectamente todas as subvencións e pagos que o Concello teña que facer. Outra cousa é que pretendan ou queiran, que tamén é razonable, que neste novo ejercicio no 2024 se poian ou non incrementar, e entonces sí que é necesario ter uns orzamentos. De tal maneira é así, que ustedes consideran de que é así, porque cando os presentan é casi en ano vencido, é dicir, son orzamentos do ano 2024. Por tanto, procedería que isto se presentara a primeiro de ano, xa que son tan necesarios. Entonces, non é un argumento que convenzca. Eu creo que hai outros motivos, que é que son necesarios os orzamentos, por suposto, como non van a ser, e que é a lei máis importante que cualquier goberno pode ter. Pero iso non pode decirse que se non hai orzamentos, hai problemas, non hai ningún tipo de problema. Os mesmos cartos que había no ano pasado, no último ano, son os que se poden aplicar este ano. E, bueno, quería aparte deste inciso, quería dar conta do seguinte. O sea, desde o Grupo Municipal Socialista, queremos facer chegar precisamente, por estas cousas, unhas aclaracións ante o intento burdo de manipular a veciñanza con escritos nas redes sociales por parte de algúns apóstoles da Apocalipsis. Co pretexto de explicar e aclarar o acontecido no pleno extraordinario do mes de agosto para debater os orzamentos do 2024, fan unhas manifestacións falsas de toda falsedade. Din que se nos entregaron ditos presupostos, mas non din que o fixeron 3 días hábiles antes do pleno, sen tempo para analizalos e sen tempo para pedir aclaración sobre as partidas. Tampouco nada din de que non nos foron consultados, ni moito menos negociados. Din que ao non aprobar tales orzamentos, como consecuencia, que non se poidan pagar subvencións ás asociacións culturais, deportivas, que non se pode atender os pagos das facturas nin o servicio de atención domiciliaria. Todo o mundo sabe que é falso de toda falsedade, que os presupostos están prorrogados e foron aprobados pola maioría do PP. E teñen o mismo diñeiro que había no ano 2023 para atender as mesmas partidas que no ano 2024. Todas elas. Cousa totalmente distinta e que pretendan esconder ante a falta de xestión que está a facer o grupo de goberno do PP, con facturas pendentes de pago dende máis de 6 meses,
facturas a empresas de transporte, a negocios que prestaron servicio na mascarada, a Alpixendra para atender aos nosos maiores na axuda ao fogar, e moitas máis que sería prolixo detalladito. Di que as partidas estaban detalladas e claras. Cando fomos a falar que a secretaria para preguntar por partidas que non se detallaban e outras que non se correspondían co capítulo a que se destinaban, non atinaron a explicadas. Algúnas delas son, para non aburrir con detalles, por exemplo, como é posible que se podan presentar no capítulo de gastos máis importe para pagar a axuda a domicilio por parte do Concello que a que presupostan como ingresos para o mesmo por parte da Xunta. Repito, como é posible cando o Concello achega 2 euros por hora e a Xunta 14 euros por hora para atender aos nosos maiores? Naide foi quen declararmo. Outro exemplo, preguntei, e tamén no anterior pleno se me dixera cal era o importe que tiñan presupuestado para atender os incrementos do 2% que hai que pagar aos empregados do Concello. Sin resposta tamén. Non só se está a utilizar estas argucias por parte dos catastrofistas que pretenden manipular a opinión pública, senón que tamén está a facer o equipo de goberno do PP. E así acontece que cando lle van a reclamar o pago de facturas pendentes, manifestan que non hai diñeiro. Que falen co Grupo Socialista para que lle aproben os presupostos e así poder pagalas. Maniobra burda para responsabilizar a outros da súa incompetencia para xestionar as contas do Concello, as contas do dinheiro do Concello. Non dou entendido como teñen interese en que se aproben os presupostos, porque de telo houberan recollido a man tendida que lle ofrecemos cando arrancou a legislatura e houberan chamado ao Grupo Socialista para negociar os presupostos e contarían con o noso apoio. Se houberan tomado en serio aprobar as contas presupuestarias, non esperarían hasta o mes de setembro para ter os presupostos, senón que son para o ano de 2024, os debían elaborar e presentar ao fin do ano anterior para teros en vigor ao comenzo do exercicio, tal e como recolle a lei. Quero lembrarles que vostedes aprobaron utilizar 1.800.000 euros que eran os aforos que tiña o Concello para necesidades e melloras. Nos entendemos que o dinheiro no banco non millora a vida da veciñanza, mas hai que invertilo de maneira responsable e inteligente, non só para cemento, aínda que tamén, senón guardar partidas para outras necesidades importantes da veciñanza e que afectan o seu desenrolo vital. E estou a pensar no problema que se vai presentar cando teñan que negociar e licitar as axudas aos nosos maiores nos seus domicilios. Seguro que van a botar en falta non ter algún diñeiro guardado para este fin. Señor alcalde, públicamente no pleno fallido do mes de agosto lle fixen unha oferta para desatascar o problema dos presupostos. Retire os presupostos e negocios co Grupo Socialista e verá que vamos contar con o noso apoio. Fai un mes desta oferta e non foi quen de chamarnos nin de respostar as preguntas que lle fixen no pleno. De verdade quere vostede aprobar os presupostos? E cando cheguen ao ano do 25 vai seguir ca mesma postura? Intransixente. Vai seguir actuando como se tivera maioría para gobernar. Realmente lle importa o benestar dos nosos veciños e veciñas? No mesmo pleno, e tamén a secretaria, pedínsenos facilitar o importe salarial que supón o incremento dun 2% dos salarios dos empregados do Concello. Seguimos sen saberlo. Tamén lle dixen que había que incrementar os saldos xa, e porén lle dixen, e repito, que fixera unha modificación presupuestaria por o importe do incremento salarial aos traballadores e trouxera ao pleno e contaba con o noso apoio total do Grupo Socialista. Non faga esperar aos traballadores por algo que lle corresponde e que é dereito por lei. Iso sí, xa lle adverto de que non recurra ás timañas tendentes a colocarnos ningún gol. A modificación presupuestaria ten que ser unha partida que contemple única e exclusivamente o importe da subida salarial do 2% dos traballadores e contará con o noso apoio. Para rematar, os agoreiros nas redes sociales tamén din que o pleno fallido para debater os orzamentos non foi nulo,
que iso sería competencia do xulgado. Pois ben, imos aclarar algún concepto. O pleno celebrouse e non foi anulado, certo? Nos dixemos que se celebrara un pleno, no que se presentou un tema, neste caso, o máis importante, que son os presupostos, e co fin último de proceder á súa votación. Si é así, só caben tres opcións: votar a favor, votar en contra ou absterse. O que non se contempla é non facer nada. É dicir, celebralo, levantar e ata outra. Iso é un pleno nulo. Ou mellor, un pleno con unha ceremonia do ridículo, porque non vota o PP cando tiñan maioría para aprobalos. Por que non votaron? A resposta está no vento, probablemente. Bueno, damos a palabra ao grupo do BNG. Primeiramente, dentro do BNG queremos aclarar de que hai a legislación vixente actualmente di que os orzamentos se deben tramitar no mes de outubro do ano anterior a estar vixente. É dicir, os orzamentos do ano 24 pois terían que tramitarse no mes de outubro do ano 23. Iso é o que dice a lei. E tamén dice a lei que no caso de que a día 1 de xaneiro do ano presente, neste caso o día 1 de xaneiro do ano 24, non haxa orzamentos do ano 24 aprobados, prorrogas automáticamente por lei do ano 23. Por que digo isto? Para dicir de que eso de que non hai orzamentos no Concello de Viana pois non é exacto, nin é unha falsedade. Hai uns orzamentos prorrogados do ano 23. Dito isto, tamén nos, dentro do Bloque Nacionalista Galego, levamos preguntando prácticamente en todos os plenos cando van vir os orzamentos á corporación, que é o que está establecido quen é o que ten que aprobalos, que é a corporación municipal. Bueno, esas preguntas, pois sempre se dixo que logo que se estaban facendo, Chegan, pois, neste mes de setembro, tarde, mal e arrasto. Estamos a mediados de setembro, estes orzamentos, no suposto que se aprobaran, quedaríanlles 2 meses de vixente, novembro e decembro prácticamente. É dicir, estamos non nos orzamentos do ano 24, senón que o que pretende o Partido Popular, o que pretende é que lle avalemos o que leva gastado todo o ano. É o que lle avalemos, porque iso de dicir de que hai partidas que hai que pagar, a ver, eu gustaríame saber como se pagou un troido, como se pagaron as festas de agosto, como se pagan as obras que se están facendo, se é que logo non se poden facer eses pagos como está dicindo o señor alcalde. É dicir, iso é unha total falsedade. É dicir, hai uns orzamentos prorrogados e eses gastos estánse facendo. E, de feito, na partida de inversións que poi aquí nestes orzamentos, iso xa está gastado. Ou se non está gastado, está en proceso de gasto. Moitas delas xa hai decretos da alcaldía para proceder a ese gasto. Entón, dicir de que non se pode e dicir todo eso é unha falsedade, por suposto. E tamén se pagaron os servicios sociais, é dicir, a axuda no domicilio pagouse por lo menos unha parte importante á empresa e tamén se pagaron pois outras cuestións, é dicir que non é o problema deso. Unha vez dito desto, o que teríamos que estar hoxe, en tal caso, é empezar a falar dos orzamentos do 25, porque a lei dice que se ten que empezar a tramitar neste mes ou no mes de outubro e a aprobarse, porque, en teoría, e segundo dice a lei, pois deberanse aprobar antes e terían que estar totalmente feitos antes do 1 de xaneiro, porque por eso terían que empezar en outubro, porque despois hai período de exposición pública, etc. Co cual, teríamos que estar falando do 25 e ainda estamos falando do 24. É dicir, volvo a repetir, estes son os orzamentos para darlle o visto bon ao que vostedes xa gastaron durante todo o ano. É dicir, vennos agora con os orzamentos para pretender que lle avalemos todo o gasto que non veo esta corporación municipal, porque ningún gasto dos que hai reflectido neste orzamento municipal veo aquí a nada. Non trouxeron ninguna sola proposta de inversións, non trouxeron ningún tipo de proposta de ninguna partida das que están aquí para aprobala aquí. E agora resulta que de que teñen gastadas queren que lle avalemos ese gasto. Dende logo, nos parecenos que isto
é unha burla prácticamente á corporación municipal, é dicir que tampouco nos chupamos o dedo para pensar de que nos vai chegar ao final todo o que gastou como lle deu a gana ao equipo de goberno e agora dicir que lle temos que avalalo nuns orzamentos. Dende logo, parecenos burlesco por parte do goberno e da alcaldía. E, bueno, e tamén, pois, gustaríame, porque, bueno, hai uns informes, non vou entrar a discutir legalmente con ningún tipo de informe, pero dicir que, bueno, que isto, que todo o que pasou no outro pleno, que era unha cuestión que tal, pois que hai un artigo, que é o artigo 127.2 da Lei de Base do Réxime Local, que dice concretamente: corresponde á Comisión Especial de Contas o examen, estudio e informe de todas as contas presupuestarias e extrapresupuestarias que debe aprobar o Pleno da Corporación, de acordo co establecido na legislación reguladora, É dicir, eu non discuto, terán razón, que son moito máis expertos que a min, pero quero dicir que tamén hai algún, seguro que hai algún artigo que tamén dice outras cousas como este. Entonces, nada máis por hoy. Vale. Moi ben, vamos a ver. En primeiro lugar, non sei onde viu ustedes algún escrito do Grupo Popular que se manifestara no último pleno, que dixera alguna cousa que non se fixeran os orzamentos por algo. Eu non o vi. Yo non dixen eso. Sí, usted dixo que sí, que había manifestacións apostólicas. Non dixen eso, usted entendeu mal. Pois, eu non entendré mal, pero igual, catastrofistas... Perdón, o que dixen é que había apóstoles. Non dixen o concepto, non dixen o alcaldía, dixen, mire, volvo a ler, dixen, además é que é clarísimo que dixen que había apóstoles do catastrofismo, que nas redes sociales habían feito unha serie de manifestacións, e todas enumereias, e logo dixen, e desde o Concello, algunhas persoas, cando foron a decirlle que se lle pagaran as facturas, que dixeran desde o Concello que se dirigiran ao Partido Socialista para que aprobaran os presupuestos. Non dixen o que usted dice. Vale, pero eu eso, o sea, desde o grupo de goberno jamás saliu unha palabra desas. O sea, dixeron, eu non digo que se acerto, non. Non sabía aquí porque non dixeron. Vale, vamos a ver, díceme despois por que non votamos o último pleno. Non votamos o último pleno porque vimos que había un desacuerdo, nós, o mellor co voto da alcaldía podíamos ganar, pero vemos que hai un desacuerdo, entonces non, que non te demos apoio. Tuvemos unha reunión outro día, dixemos yo por o que era, entonces, oye, vostede comprometeuse, se facemos outra cosa, no último pleno comprometeuse. A que? A apoiar os presupostos, non digo que os apoie, sí, usted Perdón, comprometeuse. está... No, mire, cando eu... Bueno, ten que me dar, se eu lle dou a palabra... Perdón. Xa me entende. Perdón. Bueno, usted dixo que non pasa nada, se non se compromete non pasa nada, que non vamos a decir outra cosa, nin eso. Simplemente eso. Despois, non entendo o 2% dos traballadores. 2% terán o IPC, terán que subir o que lle teñan que subir, os traballadores non se refiere a todos, só os que están traballando ahora mismo con a Alpixenta, que é unha empresa, ou se está referindo aos do Concello, a todos os traballadores do Concello. Podo aclarar? Sí, aclárame, porque non entendo, sinceramente. Vou explicar. Dígame. Primeiro, porque dixo que o que dixo eu non é o que usted dixo, por iso digo que... No, eu preguntei precisamente... Vou a decir, o que dixe no pleno, e está grabado, é a acta, ten aí a secretaria, pode lela... Si, non me nombre tanto a secretaria, porque... Fágame o favor. Vale, perdón. É que xa lle dixo unhas cousas... É unha traballadora máis do Concello. Entón, eu prefiero que non... Non me a min, cuando todo o que queira. Estou dicindo que hai un acta. E a acta está aí, que a data secretaria. Sí, ya máis estará... E eu dixenlle, propónelle, señor alcalde, retire vostede os orzamentos, chame o Grupo Socialista para negociar as partidas connosco e contan ca nosa aprobación. Iso foi o que dixen, pero usted chamounos para negociar. Eu tive unha reunión cos portavoces para decir yo... Para decir que data era onde a No, pero, vale, aparte da data, enseñei os informes e levaron a copia dos informes. Pero xa non negociou comigo as partidas. Eu falo por mí. Pero estaban feitas. Señor alcalde, eu falo por mí. Eu digo que se negocio comigo as partidas, co Grupo Socialista, dígolle públicamente que apoiamos os presupostos porque consideramos que son necesarios para o povo de Viana. Pero que votáronos para que aportemos, a xente dicenos cousas, e non a única forma de manifestarnos, como non gobernamos, é por medio dos orzamentos. Eu podo facer propostas que me dicen os veciños de povos, e usted pode facer as súas, a mellor as súas son mellores que as miñas, pero se as compaginamos e as compartimos, podemos chegar a un acordo. Entón, o que pido é que se negocia con nós os orzamentos e admite as nosas propostas, algunhas delas, evidentemente, se as considera razoables, aprobamos os presupostos.
Non estamos en contra do Grupo Popular, estamos a favor de Viana. Vale. Entonces, Correcto, foi o que dixen. entendino perfectamente. Vostedes saben, ahora mismo, o que simplemente, o sea, non, as facturas, nos temos, ademais, temos como concello que pagamos as facturas en 7 días. Perdón? En 7 días se pagan as facturas. Viñeron no periódico, están en todos os lados. Aí viñeron, en 7 días se pagan as facturas. Caixa algunha que tal? Alpixenda, por exemplo, que é o que nos urxe máis agora, porque vamos a ter un problema no futuro, e iso, e logo despois, o das subvencións tamén, eu digo, o das subvencións dice, as subvencións nominativas non se poden prorrogar sendo un instrumento netamente, non é que yo diga eu porque usted queira para facelo aprobar ou non, pero pon, é o que dice a lei, os subvencións nominativas non se poden prorrogar sendo un instrumento netamente presupuestario, que nacen e morren inmediablemente vinculadas ao orzamento, polo que non se poderán conceder se este non foi aprobado na mesma maneira, expiran o mesmo día 31 de dezembro, sentencia do TSS do 26 de xaneiro do 31 de dezembro, isto está dicindo. Pero foi do ano pasado. Señor alcalde. Pero foi do ano pasado. Señor alcalde. O 31 de dezembro. 31 de dezembro do ano pasado. Se son prorrogables, son do ano pasado. Claro, e como esos presupostos están en vigor, porque están prorrogados, usted pode utilizar as mesmas partidas que o ano pasado. Esa subvención pudo haber pagado usted en xaneiro ou en febreiro. Sí, haberás pedido, claro. No, pero si se piden así, poden pagar así ou non? Pero sí, vamos a dar a patada a secretaria. É que ao que se refiere a prórroga presupuestaria non admite prorrogar as subvencións nominativas. Hai unha sentencia que así o dice, que se fixo outros anos mal feito, pero non é legal. Pois outros anos fixeron ilegalidades. Hai que prorrogar cos pleitos iniciais. Perdone, entonces fixeron outros anos ilegalidades, está dicindo? Os informes que fago eu. É un serio, Vale, a prórroga non eu prorrogo. Interveño, ao mellor outros anos, cando estuveron gobernando outros entonces, non tuveron esa ocasión, non é un momento. Cobraron subvencións todos os grupos. Vamos a ver, pero ao mellor, sí, vamos a ver, pero ahora temos, vamos a ver, ahora son prorrogables, ao mellor, cando estaban gobernando tanto nós como estuveron outros, ao mellor non foi necesario. Por que non foi necesario? Porque non foi necesario, porque tínhamos os presupostos aprobados. Pero si estuveron gobernando outros 3 anos sin presupostos. Pero bueno, e pagamos as subvencións e as culturales. Claro, moi ben, pero alguén está cometendo unha ilegalidade. Pero non se poden prorrogar, claro, que non se poden prorrogar. As subvencións nominativas non se poden prorrogar. Pero están prorrogando os orzamentos. Pero as nominativas non se poden prorrogar. E entonces, si se pagaron todos os anos, tanto por BNG como por PP, que está dicindo que o PP cando estuvera tiña os presupostos aprobados. Menos sendo esta vez. Sí, sin problema. Outra cousa si se... Entonces cometeron ilegalidade, bueno, non sei. Simplemente así, bueno, non lle damos máis voltas ao asunto, vamos a votación. A ver, se me permite, nesas cousas é moi elástico, dicir, eu non sei esa lei, nin vou pretender ir de xurista. O que está claro é que cando se pagou calquera cousa, cando estábamos no goberno, iban co aval da Secretaría. Da Secretaría de Intervención, todo. É dicir, que non hai ningún tipo de ilegalidade. E aparte, tanto que se fala desas axudas, ou desas, pois traiga unha proposta para iso concreto que se pague. E aprobámosla na corporación. Pero non fai falta, eso de que ten que haber un orzamento é mentira. É dicir, trae usted un de pago de axudas nominativas específico para iso, a un punto do día para o pleno que ven, que é ordinario, trae iso, dicir, bueno, queremos pagar isto. Se aproba a corporación, non hai ningún problema. Non hai ningún. Outra cosa, señor alcalde, perdón. Se non podemos de maneira, tampouco poderemos tocar. Señor alcalde, me pregunta vostede. Eu, cando me estaba referindo aos traballadores, o que me refiro é hai unha orden aprobada nos presupostos do Estado xerales que din que os funcionarios se ten que incrementar un 2% o seu salario neste ano, vale? E que se proceda a pagar xa feito. Está pagado. De xullo, xa está feito. Está pagado. O IPT, o que lle corresponde a cada traballador. O incremento do 2%? Sí. E entón como está ben que non está? Había por 2% ou o 3%. 3% corresponde por lei. Claro, pero con que partida? Coa partida do capítulo 1. Pero non están prorrogados os orzamentos. Hai capítulo porque tiñan ese capítulo. Había porque hai moita plaza vacante. Perdón? Había partida presupuestaria porque non están pagadas todas as plazas. Bueno, pues entonces estupendamente. Vale, pues Sí, entonces pero según está facendo eso, manejando partidas que tiñan sin utilizar para esas cousas, podemos utilizar para outras mil cousas. No, vamos a ver. Hombre, No, é o capítulo 1, Germán. solamente por salario. Non é por salario, vamos a ver. O presuposto vai en capítulos. Tú podes ter unha partida en capítulo, de varios capítulos, entonces tes dinheiro, pagas.
Entón, hai dinheiro para pagarlle. O ano Xa cobraron os pasado funcionarios. Sí, xa cobraron. Perfecto, pues xa está. Entón, a proposta que nos debíamos feito de facer unha modificación orzamentaria non é necesario. Pois se usted considera si consideran que é ilegal pagar as subvencións culturales e deportivas, fagamos unha modificación orzamentaria con esas partidas e aprobámosla no pleno. Xa está, mañá mismo. Pero vamos a ver, pero se ahora mismo le vamos, xa queda aprobado. Como? Se ahora mismo temos aquí ya está aprobado. Señor alcalde, eu digo que sí que lo aprobo, pero, por favor, séntese a negociar con nos estes presupuestos. Que máis lle dá aprobarlo dentro de 15 días que hoxe? Non, que, bueno, eu non o sei, se Hombre, ustedes se xa estamos tuvemos, contentos, vamos a ver, xa tuvemos, sí, eu non, vamos a ver. Da dependencia que está a partida Sí, prorrogada. sí, pero xa non lle vou decir nada, porque, aquí. Claro, é que o prorrogado, por exemplo, da Alpixendra, temos no prorrogado unha partida de 295.000 euros, está agotada. O incremento que paga a Xunta e o que costa o servicio está moi desfasado. Non chega, está agotada. É que non hai partida presupuestaria. E o problema é que non... Por moito que aproben as nominativas, Cuando comenzamos esta legislatura, cuando se comenzó esta legislatura, no primer pleno desta legislatura, vinieron ustedes aquí con unha modificación que aprobamos, por lo menos o PSOE votou a favor, donde incrementaban 200 e pico mil euros para a Alpixendra, 100 e pico mil euros para a luz, falo de memoria. En total, foron unha modificación orzamentaria de 300 e pico mil euros. Casi 400.000. Pero eran pagos, non eran Pues claro, non eran pagos da Alpixendra. Claro, eran pagos, Sí, eran pero pagos da luz. Entonces, quen fai os orzamentos para que haya un desfase de tal tamaño que o ano ali? pasado, este ano están activadas as reglas fiscais. Coas modificacións hai que cumprir a estabilidade tamén. Non é a Que ten que ver a estabilidade? pasado. Eu non estou falando de cumprir a estabilidade, que é cousa diferente. Vamos. Nada, eu solo, se me permitides facer unha Sí, solo sí, sí. nada, unha aclaración ao artigo que mandou o Secundino, vale, o 127.2.ro. Ese artigo referixe ás contas presupuestarias. O presuposto non é unha conta, o presuposto é unha previsión. Vale, entonces, simplemente aclaración dos artigos, porque a interpretación da lei hai que facela segundo... Vale, sometemos a votación, Pero por que somete a votación, señor alcalde? porque, home, non vamos a deixar outra vez. Pero usted ten interés en que está por un presupuesto. No, vamos a ver, eu teño o mesmo interés que poden ter vostedes. O mismo. Por favor, faremos dentro de 15 días. Pero mira unha cousa, vamos a ver, se ustedes o rechazan, levaremos outra vez. O que non podemos é deixalo, xa o deixamos outro día, volvemos a deixar hoxe, non? Pues vamos a someter a votación. Estamos en minoría, sei no que estamos en minoría. O outro día podíamos haberlo sacado, non o sacamos por terlle, o sea, por a vosa que dixestes que non, pues vamos a pedir os informes, vamos a pedir as cousas e vamos a la outra vez. O que me parece ridículo é deixalo outra vez. Que voten en contra, perfecto. Pero si que eu pedinlle que negociar, e estuvo un mes para negociar. Sé que non, bueno, xa lle dixemos as partidas todas que había. Estaba no último pleno dixemos todas as que había, todo onde iban. Estábamos máis ou menos de acordo. Usted non tiña explicación cando foi daquilo, vale? Que hai que non, mire, que non vai o cooperou, nin vai outra cousa, que vai simplemente que é unha previsión dos gastos. Non son os gastos ao mellor en sí, que poden cambiar. Pois eso entonces, xa é outra cousa. Os ingresos e os gastos están presupuestados, simplemente é unha hipótesis. Eu se queren entorpecer, non lle digo nada. Que non queremos entorpecer. Vale, pois entonces, de verdad que non. teño moi claro, eu que non podo hoxe deixar, pois sería ridículo deixar sin votar. Votámoslo, se ustedes votan en contra, me parece perfecto. Non teño nada que decir. Non teño nada en contra que decir. Pero non podemos levar outra vez. Que nos siguientes, ou no que sea, ou noutras obras, si me comprometo a decir todo o que veña de Cooperou, ou do outro lado que veña, de chamarlos aos portavoces, é dicir, onde metemos isto, onde vai o outro. Perfecto. Perfecto. Está falando de si queren entorpecer. Entonces quero entender que o PP durante 5 anos quixo entorpecer a labor do Concello porque votou sempre en contra dos presupostos. Vostedes sempre en contra. Sempre por defecto. Sempre por defecto. Xa sei que vamos a estar en contra. Vale, pues nada, sometemos a votación, a punto. Votos a favor, nada máis, votos a favor. Votos en contra. Vale, abstencións non hai, queda rexeitada. Vale, o segundo punto do día, festivos locais, do 25. Vale, a nosa proposta era o día, era o 18, falámoslo tamén, dixéronme que non había problema, non sei do que dirán hoxe. O 5 de marzo e o 18 de agosto. Mire, nos preguntamos aos negocios, eu falei con 7 ou 8 negocios, e a maioría deles sí que é certo, menos un,
díxome que si había dos alternativas horas, que eran 14 ou 18, que preferían o 18. Porque faría 7 ou 8 negocios. Vale, Pero son dixeron eso, non sei, claro, cada un é moi difícil pois de acordo, cada un ten os seus. Nos vendo que hai moitos días festivos aí, tamén consultamos, entendemos de que é mellor non poñelo festivo no mes de agosto. Entendemos de que é mellor poñelo festivo o venres despois de Comadres, porque é un día importante, o día de Comadres, dentro do medio do Entroido, e que sería pois, un acicate pois, para celebrar mellor ese día, pois, ao día festivo o día seguinte. Tendo en conta que así todos os negocios pois, poderían utilizalo, porque realmente podrían cerrar ese día, porque o día seguinte é sábado, poderían abrir, e o día anterior, que é o xoves, tamén. Sin embargo, se o poñemos tanto o 14 como o 18 de agosto, pois haberá moitas persoas, sobre todo no tema de negocios, que non poden poder utilizar algún día deses. Por qué? Porque son moitos días festivos seguidos e non poden ter cerrados os negocios. Entón, porque hai xa 3, que son o 15, 16 e 17, e se metemos se ao 18 ou se ao 14, pois serían 4 días festivos seguidos que non se utilizarían por parte de moitas persoas, sobre todo nos negocios de Viana. Entón, pois, nos entendemos que é mellor reforzar, neste caso, como excepción, porque coinciden así os días, o Entroido, que tamén é unha festa moi importante para Viana, e que teríamos 2 días de festivos que non entorpecerían o desenvolvemento. Que días me dice? Nos dicíamos o 28, que é venres, despois de Comadres, e o día 3, que é o día 5, perdón, que é o día de 5, como sempre. O 5 de marzo e o 28 de febreiro. O 28 de febrero, non? Hai que ter cuidado con eso tamén. O 5 de marzo. E o 5 de marzo. Non, bueno. O grupo... Non, si, non parecendo ben. Non, si, exceptualmente que a xente que nos dixo que non se un día festivo. Pero eso tuvemos outro día na reunión, había que haberlo dito outro día na reunión, xa traíamos a proposta, non había problema. Sí. Por nós non hai problema ningún. Vale. Nos propoñemos eso, Vale, pois votos a favor. A cual? Para o 28 de febreiro e 5 de marzo. Vale, nos votamos, nos propoñemos eso. Vale. Votos están de acordo vostedes? Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Vale. Bien. Bueno, pues darse por cerrada a sesión.